Ben, pois vou ler un poema de Marica Campo, incluído no seu libro Sextinario 36 máis 3, que ocupa o quinto lugar da primeira sección da escrita, é o seguinte. Lingua. Eu son esas mulleres e eses homes, cantos vos deron terra, sangue e vida, leite que vos criou, paixón e forza para serdes vos mesmos fronte ao mundo. Eu son cal alma inteira deste pobo, amasada en mil séculos de loita. As palabras de meu saben da loita, de voces de mulleres e de homes, de ledicias e mágoas. Son o pobo a procurarlle un nome a toda a vida. Para non vos perderdes polo mundo, precisades tugar a súa forza. Porque son como o mar, materia e forza, imensa, indomeável, sempre loita a salpicar de soños o ancho mundo. Se o nacer e o morrer é para os homes, en min é longa e larga a súa vida, porque a miña existencia é a do pobo. Mais pendura o meu ser na voz do pobo, sobe ou mingua coa dela a miña forza, a medida da súa é miña vida, como a de nós é a un tempo a mesma loita. Eu resido na boca deses homes e mulleres que me erguen fronte ao mundo. Podedes vos perder se ides ao mundo sen levar as palabras que fan pobo, as que vos construíron como homes e mulleres, bastión de toda a forza. Levádeme convosco nesa loita polo pan, polo amor e pola vida. Que teñades en min enteira a vida, que saiba que eu existo en voso mundo, que non cedades se é moi forte a loita, que todos vos distingan como pobo. Eu douvos ben enteira a miña forza, recadada nos séculos dos homes. De homes e mulleres gardo a vida a ser dentro do mundo nós, un pobo coa forza das palabras para a loita.